Érase unha vez, no castelo das Quintas, no alto dunha enorme montaña, na que vivía Caldeirón, o seu fillo andante e algúns serventes, moi afastados da vila máis próxima, un tebroso bosque no medio. Andante ten prohibido sair do castelo, xa que o seu pai non lle permite que baixe a ningunha vila próxima. Por qué? Porque, entre outras cousas, segredas aínda, non quere que Andante escoite instrumentos de vento ou de corda, só os que son de tecla, como o piano que toca Andante ou o acordeón, do cal, por certo, o pai é un excelente intérprete. Será o verdadeiro motivo polo que non lle deixan sair do castelo? Prestade atención e axiña o pescudaremos. Dante, que fas tocando esas melodías de Vico, Bad Bunny e Zetangana? Non tiñas que estar estudando os exercicios de Schmidt? Inquiriu Caldeirón, señor do castelo, ao seu fillo. Pero, papá, eses exercicios do compositor Schmidt que me puxeches son unha leria. Xa te teño dito que non me chames por ese diminutivo. Mami chamábame Andante, non Dante, como o escritor ese que che gusta a ti. Ten razón, fillo, desculpa. Pero é que hoxe xa fai un ano que... Bom, xa sabes. Vou descansar un pouco e ler a Divina Comedia, mentres escoito os teus exercicios ao piano. Pero Dante, digo Andante, que xa vedes que non lle gusta, é un rapaz moi espelido, o que se fascina a tecnoloxía. Sí, vive nun castelo, pero supermoderno, cos derradeiros avances informáticos no seu impresionante cuarto. Aparte dun gran piano, ten un excelente equipo de audio conectado a un ordenador mediante cables e máis cables, cuns sons digitais boísimos que case semellan reais. Como podedes escoitar, en ocasións trabúcase. Pero que o seu pai non lle rife, ten un plan. Atendédeme ben, porque vos lo vou contar. Ocórreselle poñer a soar os exercicios de piano que previamente tiña pasado ao ordenador cun programa de música e faino a todo volume, xa que así o seu pai seguiría escoitando o piano crendo que tocaba o seu fillo, pero era o ordenador, mentres Andante estaba a maquinar outra cousa. Por un pasadizo secreto que só el coñecía, dirixíase onde vivía unha das súas mellores amigas, Napolitana. «Hola, Sexta!», exclamou Andante, exaltado, pero en voz moi baixa, aledándose de vela. «Non me chames así, sabes que me gusta menos que a ti, Dante», berroulle tamén susurrante, mentre se daban unha forte aperta.
Xa, bo, napolitana, xa sabes, é a costume. Pero que faz aquí? E por que estamos berrando pero tan baixiño? Como te vexo o teu pai, castigarate un mes en a consola. Se logro o que me propoño, non será un mes, será todo o ano. Ou peor aínda, creo que o meu pai arregolaría con ela pola gran fiestra do salón que sai o Bosque Diabolus, cunha das catapultas do castelo. E precisamente por iso falamos tan baixiño. Non desexo que me descubra. Xa me cansei de estar aquí pechado. Verás, dende que a miña nai... Pois iso, que non me deixou sair máis do castelo. Sabes que o fai polo teu ben. Cruzar o Bosque Diabolus é moi perigoso. Como pensas facelo? Pola gran porta principal é imposible. Dende o feitizo que fixo a tua nai, só pode abrirse tocando unha melodía. E só a coñece o teu pai. Seino, é o que ten viver nun castelo encantado. Por iso pensei en ti. Ti, mellor que a ninguén, coñece ata o derradeiro recuncho destes laberínticos sotos e sabe todos os seus trucos. De súpeto, escoitouse un berro lonxano. Andante manon tropo! Era Caldeirón, o berro tan enxordecedor que retumbou en todo o castelo. É meu pai! Terá ido ao cuarto e veu o meu engano. Por riba chamoume polo meu nome completo. Isto pinta moi mal, pronosticou Andante. Sígueme, ven por aquí, corre, espetou Napolitana. Para salir do castelo hai que chegar a unha porta secreta, a chamada Porta Dominante. E poderás abrila? Preguntou Andante, mentres zigzagueaban por uns tebrosos pasadizos a toda velocidade. Ese é o problema. Para acceder a ela, antes hai que pasar por outra porta, a dominante da dominante, dixo Napolitana, deténdose de súpeto diante dunha luminosa porta dourada. Sabes como abrila? Dixo Andante, batendo bruscamente con Napolitana. A dúbida ofende. Parece que te esqueces de con quen estás a falar. O meu nome é Sexta, Sexta Napolitana. Eu son a nai de todas as portas dominantes secundarias. Sentenció, sinalando fachendosa a gran porta. Napolitana sacou da súa mochila un mini sintetizador de peto e comezoulle a facer preguntas a Andante para tentar dar coa misteriosa pista, pois a chave que abría a porta non era outra que, lembrade, tocar unha melodía. Cal é o músico favorito do teu pai? Preguntou Napolitana ao tempo que axustaba os knobs, tanto faders como a pods, do seu controlador MIDI. Pois cal vai ser? Bach! Replicou Andante convencido. Non, home, ese é o favorito de calquera músico. Pregúntoche polo seu gusto máis persoal, indagou Napolitana, mentres preparaba a súa man dereita sobre o mini teclado. Ah, pois entón será o alemán ese de nome case impronunciable. Un tal... Arnold... Schwarzenegger! Interrumpiu efusiva Napolitana. Non, que dis? Ese é o actor da peli Terminator. Xa me lembro. O compositor chámase Arnold Schoenberg. O meu pai gustalle moito a súa primeira obra dodecafónica. Non me preguntes que significa iso, pero explicoume que o tema musical describe o nome de Bach, precisamente, no final da súa serie de 12 sons. Certo, e
Entón, descompoñamos o nome e pasémolo de notación musical anglosaxona a latina. É dicir, das letras do abecedario as notas do, re, mi, etc. E agora vas e disme que ti sabes facer iso, non? Preguntou o andante expectativo. Claro, pero é moi sinxelo. É como no cole. Cando en mates temos que achar o mínimo común múltiplo. Lembras? Descomposición factorial. A ver, va. B, A, C, H. 4 letras, 4 notas. Entón, a letra B é un si bemol, o A, un la, o C, un do, e o H é a nota así natural, verdade? Probemos co son, por exemplo, dunha frauta. Napolitana parece que non funciona. Se cadra temos que xogar coas tres principais características do son: ton, timbre e amplitude. Probemos con ton máis grave e un timbre máis escuro, como, por exemplo, o do clarinete baixo. En notas picadas. Pois tampouco, Proba agora con un instrumento que teña moita amplitude, como os timbais, en fortísimo, e con seus inimitables redobles, moi lento. Nada, interrompe Napolitana desanimada, facendo un glisando na terceira nota ao ver que non se abre. Xa sei, explica andante. Creo que o teño. Que instrumento non me deixa escoitar meu pai? A corda, non? Pois intenta. Fai que o violonchelo leve a melodía e que o violín toque sul ponticello en trémolo. E iso como é? Preguntou Napolitana. Pois como cando tes febre que non deixas de tremelicar. Así fai amando o arco. Treme moi rápido. Proba. Volveron berrar ao unísono ao mesmo tempo que a porta comezaba a abrirse. Ben, a partir de aquí xa podes seguir só, animou Napolitana. Na primeira bifurcación, toma o camiño da esquerda. Procura non trabucarte ou caerás no perigoso círculo de quintas. No que? No círculo de quintas. É un pozo no cal se caes xa non poderás sair. Sentirás-te atraído por unha música celestial. Así que, sé forte e resiste, como Ulises diante do fermoso canto das sereas. Despois dunha breve despedida, andante continuou o seu camiño a paso acelerado, ata que chegou á bifurcación. El sabía que debía tomar cara á esquerda, pero aquela música que soaba ao lonxe, cada vez máis intensa, modificou algo na súa mente que lle fixo coller cara ao camiño oposto, onde soaban os instrumentos de corda, moi lentamente. Entrementres camiñaba, como a medio sonámbulo, comezou a lembrar a advertencia de Napolitana. E na súa cabeza resoaba o nome de Ulises. Ulises. E empezaron a soar o oboe e o clarinete.
Volveu repetir por terceira vez Ulises cando se lles uniu a frauta. Tapou os seus ouvidos con ambas as dúas mans e comezou a recuar lentamente, como opóndose a unha forza invisible para el, como a un vento furacanado, mentres a flauta, o oboe e os clarinetes soaban insistentemente. De súpeto, soou un violonchelo que sobresaía por riba de todo o sonoro e atraente tumulto. A súa mente transportouse a un mundo paralelo, de fantasía, onde a maxia e a música se entretecían. Esa melodía reencarna unha misteriosa personaxe dun conto ancestral que a súa nai lle contaba cando era un meniño. Visualizou unha nena con chapeu bicudo, como a de meiga, adornado con flores silvestres, apañadas nun bosque encantado. Non era un simple accesorio, senón unha coroa da natureza que encadra a súa bela faciana natural. Combinaba cun elegante e longo vestido de veludo, con insercións de encaixe transparente, sobresaindo unha intrigante gran lazada blanca en col do colo alto. A saia, de capas en fervenza, cuxa tea desplegada cara ao chan se meneaba ao son da música como se estivese viva, impregnaba de aire etéreo a súa majestuosa silueta. As mangas, axustadas dende os cóbados ata o pulso, remataban nun encaixe que rozaba delicadamente ao mover o arco do violonchelo que a misteriosa meniña tocaba. A imaxe íase esvaendo, agora a melodía parecía sair dunha flauta xunto ao piano en fervenzas, soaba cada vez máis feble, pois con gran esforzo logrou alonxarse pouco a pouco do castelo. Pero os perigos non fixeran máis que comezar. Andante internouse no bosque Diabolus, así chamado polo seu guardián custodio. Diabolus, un poderoso ser que se aparece nos soños de quen durme nos seus dominios, bruando unha perigosa melodía en forma de tritono, moi dañina, segundo narran os antigos escritos daqueles que o sufriron. O noso pequeno heroe, despois de ter percorrido xa varios kilómetros, exhausto, arrecunchouse ignorante baixo unha frondosa árbore, caendo nun profundo sono. Incauto del, dormindo a perna solta, na súa mente apareceuselle, como non, o temido Diabolus. Este comezou a entoar a súa música maligna que saía dun acordeón completamente en lapas. Cada vez soaba máis forte, na súa cabeza sentía máis calor a medida que se achegaba ao monstruoso ser. Cando xa estaba apenas a un metro de andante, as lapas e a música acadaron tal dimensión que ían engulir completamente o noso incauto amigo. Pero, de súpeto, unha branca luz ás súas costas envolveu ao monstro nunha inmensa nube, facendo que pouco a pouco se apagase esa lumarada. O seu canto deixaba de escoitarse e evaporábase
Andante despertou bruscamente, froito duns lixeiros golpes na testa que unha nena misteriosa de longa melena lle propinaba coas sedas do seu arco. Agarrado ao seu chelo, díxolle apresuradamente: «Pero ti quen és? Que faz aquí? E o que é peor, como se che ocorre dormir nestes páramos? Acaso non coñeces a lenda?» Andante quedou perplexo. Non puido artellar palabra. Aquela figura resultáballe familiar. Ese sombreiro picudo, a vestimenta de veludo, esa manga ancha que lle rozaba o fociño, sentíase como nun soño. «Non me respondes? Que és? Xordo ou mudo?» insistía o misterioso ente. Pero ti quen és? Resultasme tan familiar. Non hai tempo que perder. Ven comigo. Iremos ver ao mago. Imos ver ao mago. Sí, é un bo amigo meu. Ireiche contando polo camiño. Debemos sair daqui canto antes. Comezaron a camiñar, ou máis ben a correr, atravesando o bosque. Aínda que era noite, escasamente podían diferenciar o camiño das silveiras que o abeiraban. Eles ían a lume de carozo, temendo que o monstro os atopase. Despois dunha longa camiñada, e cando xa comezaba a vencer, puideron ver que xusto ao rematar o bosque había unha vila. A nena misteriosa de longa melena explicoulle a Andante que acababan de chegar á Vila Tonal, unha importante poboación da que Andante escoitara falar, aínda que nunca estivese ali, e na que vivía moita xente. Desde a vila tiñan que ir ver ao mago eólico, que vivía na cima da montaña. Na súa casa Andante atoparía a resposta a todas as súas dúbidas. Ao atravesar a vila, Andante puido ver algo que nunca vira antes. Calara pediulle que mirase pola fiesta dunha casa calquera, e atopouse con que era certo. Os nenos que vivían naquelas casas tocaban instrumentos de madeira, como o clarinete, o oboe e a frauta, e de corda, como o cello ou o violín. Podíase facer música con máis instrumentos que os de tecla. Ao chegar ao curuto do monte, atopáronse cunha casa moi curiosa. Evidentemente non podía ser unha casa calquera. Era a casa dun mago. Non foi necesario que petasen na porta da casa, xa que o mago eólico, como o seu nome indica, facía maxia e sabía que ia recibir a súa visita. Bo día, Andante Calara. Estaba agardando por vos. Díxolles o mago eólico cando chegaron diante da porta. Levo agardando moito tempo pola vosa visita. Pasade, por favor. Ao entrar na casa viron ao lonxe do corredor a muller que vivía con el, que se chamaba Achiacatura. Ao fechar a porta, o mago díxolle: Achiacatura, temos unha agradable visita. Ven saudar a estes raparigos. A muller achegouse lentamente a Andante e a Calara, e cando estaba diante deles, de súpeto comezou a facer uns acenos extraños no seu rostro. Os ollos daban reviravoltas, os beizos estirábanse como se fose a rir, os buracos da nariz abríanse e pechábanse, ata que a súa faciana voltou a ter un cariz tranquilo e dixo: Andante, es ti. Andante confuso, xa que aquela voz traía o seu maxín lembranzas da súa nenez, dixo: Sí, son eu. A Achiacatura sentiu de súpeto como se despertase dun longo soño. Estaba confusa, non sabía que estaba a facer ali.
Ao mesmo tempo, Andante estaba en estado de shock. Tiña diante del a súa nai que dera por morta. Levábase en vela desde que un día desaparecera. Xa non sabía canto tempo. Nese intre, e antes de que o estado de confusión se alongase máis no tempo, o mago eólico interviu. Por fin se desfixo o meigallo. Levaba agardando xa sabe Deus canto por este momento. Andante, a túa nai, a Chiacatura, estaba posuída por un meigallo. Estaba aquí comigo, a salvo, agardando que viñeses, xa que a única solución para desfacer o feitizo era que pasado o tempo ti a atoparas e ela te recoñecese. Esa era a única forma posible. A túa nai tocaba o chelo, e ese é o motivo polo que o teu pai non quería que escoitases instrumentos de corda. Dende a súa misteriosa desaparición, non voltou a sorrir, e todo o que lle lembraba a ela facía que estivese triste e malhumorado. Agora, grazas a ti, Calara, que fuches quen de traer ata aquí a Andante para desfacer o meigallo, a luz e a alegría voltarán ao castelo. O meu plan para acabar isto, polo que levo agardando moito tempo, é o seguinte. Agora que a Chiacatura xa está liberada, temos que voltar todos xuntos ao Castelo das Quintas, xunto a Caldeirón. Pero antes, temos que pasar pola casa de Cadencia. Aló foron todos. Baixaron dende o curuto do monte onde estaba a casa do mago, entraron de novo na vila e encamiñáronse rumbo á casa de Cadencia. Non foi necesario preguntar pola súa dirección, xa que a maxia do mago tamén tiña a opción de localización por GPS. Chegaron á casa de Cadencia, petaron na porta e agardaron a que se abrise. De seguida, Cadencia abriu a porta e convidou-nos a entrar. Pasade, poñedevos cómodos. Teño preparado un chocolate ben quentiño para merendar todos xuntos. Eólico envioume unha mensaxe dicindo que iades vir. Estábamos agardando por vos. Cadencia vivía coas súas 3 fillas, Perfecta, Plagal e Rota. As 3 levábanse moi ben e facían un equipo perfecto, xa que se complementaban á perfección. Cando facían música xuntas, cada unha delas sabía perfectamente a función que tiñan que desempeñar. E sempre conseguían facer cancións moi equilibradas. Merendaban o chocolate ben quentiño, acompañado duns melindres con mel, o mago eólico comentoulles o seu plan. Tiñan que regresar todos xuntos ata o Castelo das Quintas para tocar unha melodía que sempre tocaba a Chiacatura, aínda que desta vez ela non podería tocala, xa que por mor do feitizo que lle deixara unha secuela, perdera a habilidade de tocar o chelo. Sería Calara a que a tocase. Era fundamental que o fixesen todos xuntos, Andante, Caldeirón e as Cadencias Perfecta, Plagal e Rota, xa que cada un deles desempeñaba un rol distinto que faría que a melodía soase moito mellor e estivese chea de armonía.
Unha vez rematada a merenda e co bandullo ben quentiño e os corpos cheos de enerxía, saíron da vila todos xuntos. Atravesaron o bosque no que Andante e Calara se toparan co temido Diabolus e as lapas que case os churruscan. Pero desta vez pasaron tan lixeiros que o monstro nin se enterou da súa presenza. Cando estaban rematando de atravesar o bosque, topáronse de fociños co Castelo das Quintas. Por fin chegaran. Fixeran a viaxe tan veloces e entusiasmados que ni foran conscientes do tempo que pasara. Foi un visto e non visto, ou un plis-plas, como dixo Andante ao chegar. Unha vez que chegaron á porta do castelo, colocáronse en semicírculo e comezaron a tocar todos xuntos a melodía de Achiacatura. Ao soar este fermoso son, e como por arte de maxia, comezou a brillar o sol e as portas do castelo abríronse de par en par. Ao fondo do patio, puideron ver como Caldeirón se achegaba a eles a fume de carozo, sorprendido e feliz ao mesmo tempo. Acababa de sentir unha melodía que facía moito tempo que non escoitaba, xusto desde que desaparecera a Achiacatura. Ao chegar xunto a eles, Caldeirón non collía en sí de felicidade. Ali estaba o seu fillo Andante, do que non sabía nada desde había uns días. Xa temía que desaparecese e lle pasase o mesmo que a súa nai. E o carón dele recoñeceu a Achiacatura. Non o podía creer. Logo do feliz reencontro, pasaron todos ao interior do castelo e contaronlle a Caldeirón as aventuras